que o tempo de pandemia para min foi un tempo morto, realmente, e vacío. E ao tempo non, porque saco aprendizaxe dai. E hai que pensar moito. A mí non me gusta romantizar a dor. E a veces cando falo da necesidade, non? De asumir que a dor fai parte da vida, a xente fai a idea de que eu estou romantizando a dor, e non é certo. Porque, precisamente, o tempo de pandemia, quero chamarlle tempo vacío, porque o compartín con persoas que decidiron facerme mal, e dai nace unha aprendizaxe, retomo estas releituras, un problema grave de saúde mental propio. E non quero dicir gracias a... Precisamente non quero romantizar o que esas persoas me fixeron, que son incapaz de romantizalo, daquela. E a pesar de, moitas veces, según vou saindo dese pozo tan escuro, claro, pregúntome, é preciso? É dicir, é preciso aprender todo o que eu aprendín? Eu penso que non. E tamén me pregunto, podería eu aprender todo o que aprendín con amor? Con cariño? Se estas persoas seguisen na miña vida ou non seguisen, ou poidásemos enfadarnos, decidisen, cando tiñan na súa man, non? O facerme ben, porque xa había cousas complicadas na miña vida, comezando porque eu xa entrei, viña de facer entrevistas de traballo, xa tomei decisións importantes. Ou seja, estas persoas teñen na súa man a posibilidade de facerme ben e ser pilar na miña vida, ou facerme mal, e deciden facerme mal. Ou seja, deciden, coñecéndome, e sabendo o que pasa na miña vida, deciden sumar dor. Pero se estas persoas decidisen, fosen persoas que me quixesen ben, non? Porque non me querían ben, e porque non lles importaba, porque ninguén comete ningún acto conscientemente para lastimar a unha persoa que lle importa. E isto eu repetimo moitas veces. Precisamente para non romantizar, era divertido, pasábamolo ben, queríamos... Non é certo. Non é certo. Podería eu aprender o mesmo? Ou pode ser, que tamén me pregunto a veces, que realmente aprendín que as persoas que viñeron despois, que non atoparon esa patiño brillante, divertida, que sae tomar algo, que... Esas persoas quixéronme en momentos que eu non tiña moito que dar ou nada. E, sin embargo, esas persoas, de alguna forma, sentiron que sí, que só o feito de coñecerme e acompañarme nese camiño de dor, de sufrimento, de loitos, que lles aportaba daquela. Aprendín gracias a esas persoas que decidiron infringirme mal, sufrimento, ou aprendín gracias ás outras persoas que me quixeron igual e que me deron amor e que me acolleron e que me escoitaron e que fixeron cousas maravillosas por mí. Maravillosas e sinxelas ao mesmo tempo, non? Pois non o podemos saber. Daquela, non romantizo a dor,
E non digo que aprendín gracias á dor, porque é moi posible que eu aprendese precisamente gracias ao amor. O amor de persoas que me queren ben, que me queren como son, que é moito dicir. É iso, é iso.